Se o decides vos, terei que creelo, vaya. Eu, frente ás cousas aquelas moi altisonantes, as consignas que daban en certas épocas, frente a un todo por la patria, eu dicía, algo menos, algo menos. Ou, todo se ha perdido menos el honor. Eu traducía, todo se ha perdido menos el humor, que é unha das características que temos os galegos, é que vemos mostra a través da historia. Eu tamén. Sodes uns fracasados, decía Castelao neste famoso discurso nas Cortes Constituintes defendendo o idioma perino daquela aos deputados que apoyasen o ensino do galego. Decía, son os que loitan e pretenden que se esqueza o galego, son uns fracasados. Por qué? Despois de 400 anos de imposición, a única cousa de que poden presumir é de que os nenos das escolas galegas pensen que falar castelán é falar ben, e que falar galego é falar mal. Esta é a gran victoria. E tiroulle tamén así unha indirecta e de outro a Iglesia, dixo, e incluso a Iglesia que foi o causante que impediu que os galegos podéramos rezar no noso idioma. Deus lle perdone. E insistiu no algo que eu non me importa repetilo. Dixo tamén Castelao naquel famoso discurso 18 de setembro de 1931, a primeira intervención de Castelao nas Cortes Constituintes. Se os galegos ainda somos galegos é por obra e gracia da nosa lingua, do noso idioma, que temos o mellor sobre o mundo. Moitas gracias por esa que quero que sea unha verdad e que vos pedides. Nesta mesma plaza celebraronse, creo que só 3 anos, uns chamados mitins das arengas que facía o partido galeguista aquí enchendo esta plaza, despois, inmediatamente despois dos Juegos do Apóstolo. E neste falaron hasta 20 e tantos oradores, pedíase de que falara cada un solo 2 minutos, pero había algún que falaba máis. Estando falando aquel gran tribuno que foi Ramón Suárez Picario, aquí na praza, hai un facha que botou o grito de guerra, aquel de provocación, era un viva España. A xente quixo arrearlle aquí duro aquel que era un facha profesor da universidade, pero el frenou, deixademo a min. Entón deixaronlle el, e el dixo, si ese viva España é a España que queremos, é a España da democracia, é a España da justicia, é a España da recuperación, é a España do entendemento entre os españoles e tal, eu son o primeiro que dou viva España. Pero se é a España da triste historia, se é a España da lenda negra, se é a España da Inquisición, se é a España das dictaduras, morra esa España. E cando a campaña aprobou o Estatuto do 36, un grupo de rapaces, entre eles estaba o meu querido amigo Isaac Díaz Pardo, e o único galeguista era eu, os outros eran todos de
socialistas comunistas. Entón a min tiñame algo fichado porque me parecía que eu que era un pouco, que era conservador. Dios me libre, amén. E entón a min tocoume falar, deixounos aquel benemérito alcalde mártir Ángel Casal, deixounos a primeira camionetiña do servicio de recollida de lixo do Concello de Santiago. E duramos 8 días desde Carnota, recorrida Ría de Molosenoia, Ría de Norte de Arousa, aí a Maía, e aquí en Santiago, alrededores, anduvemos dando mítines con unhas buquinas de cartón, que era a nosa megafonía daquel tempo, e onde xuntábamos media dúcia de persoas, por turno íamos soltando os nosos pichi cada un. Eu que en Muros, nun teatriño que ainda existe, tocoume falar a min. E entonces eu recordaba, porque interrompeume con un Viva España que era eso. Eu acordábame do de Xoán Picaño aquí, nesta plaza, e máis ou menos imiteino, dicindo esta España tal do progreso, da justicia, da liberdade, direi viva, pero se a España bella de que morra tal. Casi me sacan en hombros daquel teatrillo. Xa tamén porque vai sendo hora de pensar que temos que facer alguna función importante que ir a xantar, que nos aproveite.